Buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos un día más a Entrevista en los Escudos. En esta ocasión tenemos con nosotros a una persona a la que conocen mucho, sobre todo una cara muy conocida en nuestros informativos. Se trata de la portavoz del Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. Moi boas noites, Yolanda Veloso. Hola, boas noites. Benvida a este programa porque é a primeira vez que temos aquí connosco. Moitas gracias. O que me gustaría comezar esta entrevista sería preguntándolle como ve vostede o grupo, vostede personalmente, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, as políticas que se están levando a cabo dende o Concello de Vigo. Bueno, pois nós a verdade é que estamos un pouco preocupados porque a situación agora mesmo é moi grave para moitas persoas na nosa cidade, é moi difícil para moitas familias. As políticas que se están desenvolvendo tanto dende o Goberno do Estado como dende o Goberno da Xunta agravan a situación, estamos sufrindo un desemprego enorme na nosa cidade e a isto hai que sumarlle constantes recortes nos servizos públicos, maiores gastos para as familias, na educación dos seus fillos e fillas, no caso de ter unha enfermidade, recortes en dereitos básicos que pensábamos ser adquiridos como a dependencia, pero moitísimas persoas na nosa cidade están agardando por esa dependencia que non chegan a recibir nunca, e fronte a esta situación vemos que as accións políticas que se desenvolven dende o Concello están quedando curtas. Nos entendemos que o Concello ten que centrar as súas prioridades claramente agora en axudar as familias que máis o precisan. Por iso, ao longo destes anos, estivemos facendo propostas sempre, enmendas aos orzamentos destinadas a dotar de recursos esas políticas activas de creación de emprego e políticas de atención desde os servizos sociais. Por exemplo, cousas como o Plan Social contra a Crise, que entendemos que evidentemente non é unha solución, desgraciadamente é case un parche, pero que a moitas persoas si lles podía resolver algunhas situacións moi difíciles nun momento determinado. E por desgraza o goberno local non está facendo os esforzos que debería estar facendo por desenvolver esas accións políticas. Este plan foi precisamente un exemplo de como se dilatou no tempo, como votamos prácticamente todo o ano 2013 sen dar eses cartos ás persoas que os necesitaban. Vimos como as bases se fixeron sen ter realmente en conta as necesidades das familias da nosa cidade e ao final ni sequera chegou a executarse completamente a partida. E unha parte importante se dedicou ademais á publicidade e á propaganda, cousa que para nos desde logo non é unha prioridade neste momento en absoluto. Ao mesmo tempo, se escatiman esforzos para subvencionar un bonobús para persoas sen recursos, por exemplo, persoas desempregadas que non teñan xa subsidio, que non teñan renda activa de inserción, que agora mesmo non teñen dereito a ningún tipo de desconto a gas, a tarxeta verde que pode ter calquera, sempre que están empadronados en Vigo, claro, porque se non están empadronados en Vigo, pois tampouco. Un requisito que está provocando moita polémica. Sí, claro, está provocando moita polémica porque ao final é un recorte. É simplemente un recorte que non se sabe moi ben para qué, porque ao final a xente que estamos empadronados e empadronadas en Vigo temos que pagar o mesmo polo billete de autobús, seguimos tendo un servizo que custa moitos cartos para o servizo que dá, que cada vez ten menos viaxeiros. Entón, realmente non entendemos porque o único que se fai é un recorte, vendendo un suposto beneficio para os vigueses e viguesas que desde logo non é tal, porque ademais está dificultando o acceso ao transporte público a persoas que veñen a nosa cidade ou a traballar, ou a estudar, ou a facer compras, a pasar o seu tempo de lecer, a facer xestións, a cuestións necesarias. Entón, ao final non se entende moi ben por que esta medida, simplemente é unha medida de recorte. Tomemos como iso se escatima nun bonobús para unha persoa que non teña ningún tipo de ingreso e que necesite o autobús para as cuestións básicas do día a día, pero non se escatiman recursos para subvencionar billetes de avión, sí a calquera, sexa de Vigo, sexa de Redondela ou sexa de Portugal. Realmente aí non se pide certificado de empadronamento. Ou non se escatiman recursos para darlle liquidez aos bancos e amortizar unha débeda sen necesidade que ao final, ademais, nos contaron que era
para forrar cartos e dedicalos a servizos sociais, pero ata agora a única modificación orzamentaria que se fixo para aproveitar eses cartos foi precisamente para subvencionar billetes de avión, pero non para servizos sociais, e non se fai unha modificación orzamentaria, por exemplo, para subvencionar billetes de autobús para a xente do común, entendámonos, non? Para estas persoas que necesitan un autobús para o seu día a día e que evidentemente non teñen os recursos nin a necesidade de coller un avión cada fin de semana, non? Para nós este é un problema que o goberno local non estea facendo os esforzos que cumpriría facer nun momento no que todo o mundo sabemos. Eu creo que xa agora mesmo quen non teña alguén moi próximo entre as súas amistades ou na súa familia que estea no desemprego, bueno, é moi complicado. Todo o mundo sabemos que agora mesmo hai familias atravesando momentos moi difíciles. Vostede leva moitos anos en política, xa, pero sempre vinculada, sen deixar a súa profesión, sempre vinculada á universidade. Pensa que é importante manter sempre esa vinculación para ter precisamente esta visión máis cercana ao cidadán que, bueno, pois a todo tipo de cidadáns, non? Dende que está, sobre todo os que están pasando o que están pasando mal. A verdade é que a política é unha actividade moi absorbente. A política municipal, o concello, bueno, sempre dicía ao principio, sobre todo, que ás veces tiñas a sensación de estar abducida por aquel edificio, non? Que entrabas e era como unha chimenea e te abducía, non? Eu creo que a política nunca se pode despegar do día a día, da realidade. En ese sentido, eu creo que a maioría dos políticos e das políticas, sobre todo na nosa cidade, dicir, a menos que nos vayamos a altos cargos do goberno estatal, ministerios, etc., bueno, pois ao final todo o mundo seguimos facendo a nosa vida, non? Que te dediques a política non quere dicir que non vayas ao súper a facer a compra, e etc. É dicir, eu creo que tampouco hai que mitificar demasiado a vida dos políticos e das políticas, pero eu creo que sí que é moi importante, e, bueno, eu, por exemplo, sí que necesito, ademais, bueno, centrar tamén partes da miña actividade pois noutras actividades, non? E sempre procuro ademais implicarme tamén no meu día a día, non? Pois, por exemplo, eu teño un neno e unha nena en idade escolar que están, pois, a nena en infantil, o neno en primaria, e me gusta moito participar da vida do centro escolar no que están, bueno, pois, tanto o meu home como a min participamos nas actividades da AMPA, ele está na directiva da AMPA. Preocúpanos moito, gustanos moito, ademais, bueno, pois, contribuir no día a día a facer un traballo colectivo de mellora da sociedade, porque eu tamén teño clara unha cousa, é que a política non é só a institución, non? A política, pois, ao final facemos todo o mundo política todos os días, efectivamente, coas nosas decisións no día a día, coas nosas actitudes fronte aos problemas colectivos cos que nos atopamos, ben sexa no centro escolar dos nosos fillos ou ben sexa na comunidade de veciños. Ao final sempre temos unha responsabilidade en todo o que pasa, non? Evidentemente, pois, aquelas persoas que ocupamos un cargo institucional escollidos pola ciudadanía e, ademais, evidentemente, cobrando un salario por facer o noso traballo, temos que asumir unha responsabilidade maior e dar resposta sempre e responder do que facemos, non? Iso é evidente. Pero eu creo que é importantísimo manter, bueno, a vinculación, pois, coas actividades profesionais que un desenvolva. Eu nunca criei na política como unha actividade profesional dende que, 100%, claro, é dicir, hai xente que prácticamente, bueno, pois dende os 18 se dedica á política e bota toda a vida aí dentro, non? Non quero dicir que non poidan facelo ben, non? Pero eu polo menos necesito ter distintas perspectivas, e iso eu creo que é importante. Para iso eu creo que é importante manter as túas actividades profesionais, as túas relacións, as túas actividades de lecer, etc. O digo porque parece que hai políticos, por lo menos ese o sentir cidadán, que se alonxan moito do que é a realidade, sobre todo falando en cuestións como recortes, claro. Sobre todo recortes sociais que, claro, ao final son os que máis afectan os cidadáns, son os que os sufren, e despois todo iso se retroalimenta, un bucle. Non compran, o comercio tamén vai mal. Sí, evidentemente. Bueno, ás veces eu mesma, falando con compañeros e compañeiras da política, ou mellor, sobre todo de outras forzas políticas, non? Daste de conta de que
de que, bueno, non son quen de imaginar, de poñerse no pelexo dunha persoa, pois, dunha muller que ten 2 fillos e non ten ingresos ou está cobrando unha risga de 426 euros e ademais a administración lle di, non, é que con isto ti tes que ter para a túa vivenda, os teus gastos de vivenda, para darlle de comer os teus fillos, vestilos, levalos ao cole e para todo. Claro, pois é que calquera que estea no mundo decátase da situación que ten que atravesar esa muller cada mes para sacar adiante os seus fillos e vivir con 426 euros o mes, non? E que non é capaz de imaginar, e ás veces, desgraciadamente, hai xente que eu creo que nin quere imaginalo, non? Pois o que ten que facer, cada mes, cada día e sobre todo a finais de mes para poder levar comida a casa todos os días ou para poder vestir os seus fillos e leválos ao cole como calquera outro neno e nena. Se engadimos algún problema, como pode ser pois unha enfermidade, unha discapacidade, bueno, é que hai situacións dramáticas realmente, non? E, bueno, eu creo que manterse conectado ás persoas e poñerse no seu pelexo é realmente fundamental para logo tomar as decisións, ademais pensando nas consecuencias que iso ten. Porque, bueno, cando falamos de política moitas veces non nos damos de conta de que, bueno, iso é política, non me interesa. Iso é política e esa política ten como resultado unhas decisións que teñen como resultado un condicionamento da túa vida. Pois que ti teñas que pagar os medicamentos no hospital ou non, por exemplo, ou que ti vayas ter que agardar 8 meses ou 18 para unha operación, ou que ti teñas que pagar os libros de texto ou non, ou que ti recibas un salario cando sofres violencia de xénero e tes que marchar ou non, ou que ti recibas un subsidio por dependencia ou non, ou que ti poidas coidar dunha persoa dependente da túa familia coa Seguridade Social, cotizando a Seguridade Social ou non. Esas cousas son resultado da política. E chegados este momento situación desta crisis, con eses resultados, como se explica a vostede en un grupo político como é o Bloque Nacionalista Galego, sempre tan apegado á parte máis social da sociedade, que se siga votando a partidos que precisamente fan todo o contrario, porque é unha situación que parece que non se entende ben? Sí, é complicado de entender. Non sei se é tamén complicado de explicar. Sí, e eu non teño moi claro ter unha explicación tampouco para iso, non? Pero sí que é certo que en momentos tan difíciles, ao final a xente, as persoas teñen que buscar unha solución cada quen para sí, non? E ás veces é difícil atopar unha alternativa en propostas que en moitas ocasións son propostas máis de fondo, máis estruturais, máis a longo prazo, pero que, bueno, para moitas persoas non son unha resposta para o seu día a día, non? É difícil velo como unha resposta para o seu día a día, que realmente é a única opción, é o único camiño, é dicir, porque facendo o que xa estamos facendo, só vamos conseguir estar no mesmo sitio ou peor, pero desde logo non se van cambiar as cousas, iso é así, non? Pero é moi complicado, non? E tamén é certo que se xoga moito e as forzas de dereita, sexa o Partido Popular en España ou en Galiza, como outras forzas de dereita en Europa, e o vemos noutros países europeos como Grecia, como Francia, como na propia Alemanha, vemos que as forzas de dereita tenden moito a usar o medo. E escoitamos esta fin de semana en Valladolid, é dicir, o PP ou a nada, o PP ou o caos. Claro, cando hai... Unhas declaracións que non sei se volveron en contra deles, precisamente. Claro, é que realmente dicir esas cousas a estas alturas, despois da nada e do caos que está supoñendo o PP para moitas persoas, pois é chocante, cando menos. A parte de resultar un pouco, bueno, digamos que pouco adaptadas ao momento actual, non? Parecen declaracións un pouco resesas de outros tempos, pero sí que é certo que a dereita, e sobre todo, bueno, canto máis a dereita e canto máis conservadoras sexan as forzas políticas, máis están xogando co medo, están xogando realmente a dicirlle a xente, bueno, coidado, non nos vamos mover porque aínda podes estar peor. Hai moitas persoas que dificilmente poden ter moito peor xa.
pero, bueno, aínda se van conservando algunhas cousas e se xoga a dicir, bueno, é que temos que seguir conservándoas. E, ademais, a botarlle a culpa a outras forzas políticas, neste caso, no noso Estado, o goberno de Zapatero, o Partido Socialista, que precisamente provocou situacións moi difíciles por aplicar as mesmas políticas que está aplicando agora o Partido Popular, por centrar as súas políticas económicas, por exemplo, no déficit cero, por asumir as políticas da Unión Europea, por unha serie de decisións que o que fixeron foi ir preparando o camiño para que logo fixo o Partido Popular. Todas esas políticas de dereitas están demostrando que, ao contrario, benefician a uns pouquiños, nos contan que ese beneficio deses poucos vai beneficiar o resto, pero logo resulta que non. Ese beneficio dos poucos beneficia a eses poucos. E logo hai xente que cada vez está peor. E xogan moito medo, non? Eu lembro un argumento que a min realmente me descolocaba moito cando se falaba do tema do rescate das caixas e dos bancos, non? E que necesitamos un sistema... Parece que foi... Sí, parece que isto xa foi hai séculos, non? E que xa está todo solucionado. Claro, pero dicían, non podemos seguir dedicando recursos a sanidade, educación ou servizos sociais, hai que dedicarlle recursos ao sistema financeiro, porque é que se non temos un sistema financeiro forte, vamos sofrer unha crise tremenda. Resulta que dedicamos miles de millóns de euros ao sistema financeiro, xa non temos caixas, non temos bancos e non temos nin educación, nin sanidade, nin servizos sociais. Entón, sempre estamos centrándonos en que temos que apoiar as entidades financeiras, que son as que nos provocaron a crise, que son as que agora, despois de recibir todos eses cartos, executan desafiuzamentos e deixan xente na rúa e cunha débeda, sen casa e con débeda, que son as entidades financeiras que non dan recursos, non dan crédito nin para as pequenas nin medianas empresas nin para as familias. É dicir, estamos vendo como todos eses cartos foron a un burato sen fondo e aí sí persoas que saíron dese burato con moitos millóns no peto, non? E o beneficio desas persoas non supuxo o beneficio do resto, todo o contrario. E con ese mesmo argumento se está trasladando a outras cousas. Temos que beneficiar as grandes empresas para que non marchen de aquí e vayan a outro sitio e nos quedemos sin traballo. É que ao final as grandes empresas están sacando cada vez máis beneficios, pero nin dan traballo aquí, nin nada que se lle pareza, nin hai beneficios sociais. Isto da corporatividade social aquí non existe. Cando as cosas iban ben, tampouco lle daban máis... Exactamente. Entón, bueno, pois é que... Agora piden un sacrificio. Claro, están constantemente pedindo un sacrificio. Bueno, e parece que hai moita xente que está disposta a asumir ese sacrificio porque nos contan que vai servir para, pero non vai servir para. Entón, bueno, é complicado porque sí que sempre se xoga con ese medo a cambiar as cousas, sempre se insiste en que outra forma de facer as cousas, cuidado, a ver se vai ser peor, pero que, sinceramente, agora para moitas persoas, peor, é difícil que vaya xa. Bueno, Yolanda, seguimos nun minuto, primeiro vamos á publicidade. Pois, señoras e señores, seguimos aquí ca nosa invitada desta noite con Yolanda Veloso, que é a portavoz do Bloque Nacionalista Galego aquí en Vigo. Estamos falando un pouco de todo, sobre todo da situación social que está a vivir a xente en España, en Galicia e sobre todo na nosa cidade. Hai moitos temas que se debaten a nivel nacional, pero que, por suposto, que afectan moitísimo na cidade de Vigo. No último pleno falábase do aborto, un tema que penso que como muller que de trascendente importancia para calquera muller deste país. Que lle parece a actitude do Partido Popular na hora de dicir que non era un tema importante para debatir no pleno? Outra cousa é que non fose o lugar exacto, pero quitarlle a importancia que ten a un tema así. Desde logo, bueno, o que demostra é que o PP o que non quería era debatir o tema do aborto no pleno do Concello, porque é completamente absurdo dicir que non é un tema para debatir no pleno do Concello. No pleno do Concello, como representantes, ademais que somos da ciudadanía, debatimos moitos temas que teñen que ver
coa política municipal, pero tamén moitos temas que teñen como obxectivo trasladar a opinión dos representantes da ciudadanía a outras institucións e a outras administracións. Entón, nos podemos debatir cuestións relacionadas coa xestión municipal e coa política estritamente municipal, pero tamén podemos debatir cuestións que logo queremos trasladar á Xunta de Galiza ou queremos trasladar ao Goberno do Estado. Iso é evidente, fíxose así sempre, e tamén o fixo sempre así o Partido Popular, especialmente cando non gobernaban eles na Xunta e no Goberno do Estado. Constantemente debatíamos sobre cuestións que non teñan nada que ver coa política municipal. Porque as cuestións políticas poden xestionarse dende unha administración ou dende outra, poden lexislarse dende unha administración ou dende outra en función das competencias de cada unha, pero todas teñen efectos sobre a vida de todos e todas nós. Neste caso, o anteproxecto de lei do aborto que presenta o señor Gallardón evidentemente ten consecuencias directas sobre a vida de todas as mulleres, tamén as de Vigo. Tamén as mulleres de Vigo temos fillos e fillas, quedamos embarazadas, podemos ter que tomar decisións ao longo da nosa vida. Entón, bueno, é perfectamente razonable que os concelleiros e concelleiras manifestemos a nosa opinión e a traslademos ao Goberno do Estado. Absolutamente razonable. Pode estar en contra. Efectivamente. Pero si en un sitio... Outra cousa é que non queiramos debatir. O Partido Popular está mantendo, ademais, unha posición diferente nos distintos concellos do país, onde se están debatindo as mocións pedindo a retirada do anteproxecto, porque hai concellos nos que, non como no Concello de Vigo, que todo o Partido Popular votou en contra da moción, pero hai concellos no país onde hai concelleiros e concelleiras do Partido Popular que están votando a favor desa moción, que queren que se retire ese anteproxecto de lei. Claro, isto nun partido como o Partido Popular é un problema realmente serio. Sobre todo un partido que sempre está sempre moi cohesionado e que mantén unha disciplina de voto moi férrea. Bueno, e sobre esta mesma cuestión, sobre o tema do aborto, podemos lembrar hai anos o que lle costou ao señor Bestringe non cumprir a disciplina de voto, non? Neste caso, hai concelleiros e concelleiras que están votando ou ben optando pola abstención ou ben votando a favor da moción que pide a retirada do anteproxecto. Porque realmente é unha proposta tan cruel que supón unha anulación dos dereitos das mulleres tan brutal, un retroceso tan terrible que, claro, mesmo persoas do Partido Popular son incapaces de entender como se pode estar propoñendo isto. Esa é a política do medo da que falaba vostede antes? Sí, eu creo que este é un exemplo. Eu creo que este é un exemplo, claro. Porque ademais se debuxan escenas que non teñen nada que ver coa realidade para meter ese medo. O venres pasado debatimos esa moción tamén na Deputación de Pontevedra. A persoa que interviu por parte do Partido Popular, que foi o señor Vázquez Almuíña, o alcalde de Baiona, claro, falou de cousas tan surrealistas, tan delirantes, dixo, bueno, que nós o que pretendemos con esta lei é que unha rapaza que quede embarazada non chegue un desaprensivo e a obrigue a abortar. Claro, está describindo unha situación tan pouco creíble, tan pouco realista, non? É que parece que hai un exército de desaprensivos por aí que anda obrigando a abortar as mozas, que realmente é surrealista. É dicir, esta é unha política do medo na que ademais se describe claramente a muller que no momento de quedar embarazada deixa de ser unha persoa dona do seu propio destino, dona das súas decisións, para pasar a ser unha menor que non ten capacidade de decidir por si propia, senón que vai estar sempre en función do que lle diga o seu contorno, alguén do seu contorno, algún desaprensivo deses que anda por aí provocando abortos. Desaprensivo sempre en masculino. Ademais, sí, porque sempre utilizan o masculino, non? Aquí estamos falando dunha sociedade na que os homes toman as decisións, os homes teñen capacidade para decidir, os homes teñen capacidade para decidir se queren ou non ser pais, independentemente de que a muller este embarazada, porque ao final eles, bueno, poden tomar as súas decisións, pero as mulleres non. Nós non temos capacidade para decidir, non somos donas do noso corpo, da nosa decisión de ser nai ou non, mesmo en casos tan incomprensibles e tan terribles como no caso dunha malformación na que hai un ministro que di que hai que condenar a unha muller a xestar un neno que sabe que
vai nacer sen posibilidades de ter unha vida digna, que o mellor vai nacer para morrer inmediatamente. E non ten a capacidade de tomar unha decisión tan terrible e tan dura como é para calquera muller, e, bueno, ademais, as mulleres que fomos nais, que somos nais, que pasamos por un embarazo, sabemos bueno, pues, o difícil que é tomar cada decisión. Ese sentimento que se leva dentro. Claro, evidentemente, que iso, vamos a ver, eso sabemos que é unha decisión moi dura para calquera muller, non só para a muller do señor Rajoy, é unha decisión moi dura para calquera muller. E claro, nos din que non tes capacidade para tomar esa decisión, que tes que levar ao termo o embarazo, sexa como sexa, e que ademais dicir o contrario é prácticamente ser unha nazi, porque o señor Almuíña tamén facía referencia ao exterminio dos nenos con discapacidade en Esparta, e nos dicía que nos queríamos facer o mesmo. É que é realmente asombroso, pero el non fala de exterminio cando un neno nace cunha enfermidade crónica, nace cunha malformación, nace cunha discapacidade, e unha vez despois de nacer, o goberno se desentende dele. Ese recorte, sobre todo, en políticas sociais que nos leva ao seguinte tema, que é a lei de dependencia. Exactamente. Unha lei que quedou agora aí, parece que non se fala dela, e que, en cambio, tamén se cortou polo sano aí. Radicalmente, radicalmente. É que non se están... Unha cousa leva a outra. Parece que as mulleres sempre son as afectadas, porque hai que recoñecer que en España, en moitos países do mundo, é a muller a que leva o peso dunha situación de dependencia. Claro, evidentemente as mulleres son as que maioritariamente se ocupan da crianza dos nenos e nenas, as que maioritariamente se ocupan do cuidado das persoas enfermas e das persoas maiores e das persoas dependentes. E tiñemos unha lei da dependencia que efectivamente era moi mellorable, pero que recoñecía certos dereitos e apoiaba social e económicamente as persoas que tiñan unha persoa con dependencia nas súas familias, no seu contorno directo. Decidiuse que iso non era unha prioridade. No momento de escoller a que se dedicaban os cartos, dedicámolos a salvar o sistema financeiro que nos levou a esta crise e que non nos vai sacar, obviamente, xa o demostraron, pero non dedicamos recursos á dependencia. E se tomaron decisións como, por exemplo, aquelas persoas coidadoras de persoas dependentes que estaban cotizando a Seguridade Social deixan de cotizar a Seguridade Social a menos que poidan poñelo do seu peto. O cal fixo que moitas persoas que tiñan dificultades para manter un posto de traballo e coidar a persoa dependente puidesen dedicarse a coidar a esa persoa dependente. E logo, ademais, non se recoñecen as dependencias, non se están pagando as dependencias desde hai moito tempo, non se van a asumir novas dependencias, e iso é así, e calquera persoa que este agardando o sabe perfectamente, porque mesmo funcionarias e funcionarios non só en Galiza, sino no resto do Estado, están recoñecéndose abertamente, e de feito, mesmo isto está repercutindo nos recoñecementos das discapacidades. Estánse facendo novas avaliacións nas que se reduce o recoñecemento da discapacidade. Cando xa sabía. Claro, está chamándose a persoas con discapacidade para facer novos recoñecementos e se reducen as porcentaxes de discapacidade, o cal fai evidentemente que teñas acceso a menos recursos. Bueno, é que hai casos mesmo incluso de milagrosas curacións, é dicir, que a Xunta de Galiza está curando persoas con discapacidade, é que realmente é terrorífico, porque é dunha crueldade tremenda, porque ademais vai as persoas que máis dificultades teñen para facerse oír, porque claro, evidentemente unha persoa que cada día ten que facerse cargo dunha persoa con discapacidade, económica difícil, bueno, ten moitas dificultades realmente para facer oír a súa voz, cando ademais ten que estar en pelexa constante coas administracións, e agora mesmo é unha pelexa constante contra as administracións, con trabas para todo, absolutamente para todo. E, bueno, as persoas que eu ademais, bueno, no meu caso coñezo de primeira man o que é conseguir recursos para un neno cunha discapacidade, con necesidades educativas especiais, por exemplo,
bueno, pois é unha loita constante contra a Consellería de Educación, unha loita constante contra recursos nos centros escolares, porque se recortan os apoios dos profesores de pedagogía terapéutica, os profesores de audición e linguaxe, porque, bueno, se hai un problema de mobilidade, xa olvídate de ir a determinados centros porque non hai acceso, e, bueno, de feito, dende o Concello, que se poden facer obras menores nos centros, pois nos apostamos tamén porque unha parte dos recursos fosen para iso, porque sabemos que hai nenos e nenas na nosa cidade que quedan excluídos do sistema educativo. Neste último plan que se aprobou, sí, na última modificación orzamentaria introducimos unha emenda para que se dedicasen 300.000 euros a obras nos centros escolares, porque sabemos que hai nenos e nenas con dificultades nos seus centros escolares para o acceso por problemas de mobilidade. Pero mesmo poderíamos falar de nenos e nenas pois con problemas de mobilidade, pero tamén con cegueira, con sordeira, que necesitan apoios e que teñen todo o dereito do mundo, ademais, a ter eses apoios. E a Administración Autonómica está recortando todo tipo de apoios. E que falaría tamén dunha sociedade máis avanzada, dende logo. Evidentemente, unha sociedade que non deixa atrás os máis febles, senón que os leva a carón do resto, que iguala os dereitos e o acceso de todos e de todas aos dereitos básicos, os servizos básicos, é unha sociedade infinitamente máis avanzada. O resto, bueno, é unha sociedade que, ás veces, escoitando algúns dirixentes, agora mesmo do PP, prácticamente unha sociedade caníbal. Estamos xa no último minuto desta entrevista, o tempo corre que dá gusto, ao final sempre se nos quedan moitos temas atrás, pero sí que me gustaría, pois falando de todo isto, agora que o alcalde dixo que vai presentar un programa do próximo proxecto dos orzamentos, imagino que o Bloque Nacionalista Galego pois fará algunhas peticións desta índole neses presupostos. Claro, evidentemente, brevemente, porque xa estamos... Para nós hai varios problemas, ademais, hai problemas coa xestión dos orzamentos anteriores, que se modificaron cambiando claramente as prioridades, que non se executaron como había que executalos, e coa parte de ingresos dos orzamentos, que non se fixo un esforzo para que os vigueses e as viguesas puidesen afrontar as súas cargas tributarias dunha maneira máis doada, e tendo en conta a situación de moitas persoas que non poden facer fronte a eses impostos, non? E non se fixo ese esforzo. Entón, agora, realmente, bueno, é difícil esperar que os orzamentos vayan cumprir coas demandas e coas necesidades da ciudadanía. Por outra banda, chegan bastante tarde xa, así que nós no mes de febreiro seguimos no mesmo sitio agardando por fin ese proxecto de orzamentos para ver se realmente reflicten as necesidades da cidade ou non, porque, bueno, na execución ata agora das políticas municipais nos últimos tempos cada vez se responde menos. Bueno, pois estaremos atentos a eses presupostos porque son importantísimos para a nosa cidade, para todas estas axudas de índole social. Pois, señoras e señores, o tempo, como sempre, se nos acaba. Lles esperamos o próximo mércores a partir das 10:30, como sempre. Moi boas noites.